Sabes que o monte de Tameiga estivo a piques de desaparecer expropiado para un pelotazo urbanístico? Fai máis de 7 anos, a alcaldesa de Mos e o presidente do Celta de Vigo quixeron construir unha cidade deportiva e un macrocentro comercial, acabando cun 1,5 millón de metros cadrados de monte comunal. Pero a comunidade de Montes de Tameiga e o ecoloxismo galego plantámonos e pasamos á acción. Unha loita de máis de 7 anos contra a Xunta, o Concello de Mos e o Celta de Vigo. Accións, denuncias, presión social e movilizacións. E finalmente gañamos. O Celta capitulou, asinando un acordo para respectar o monte de Tameiga. Gañou Tameiga e gañamos todas, porque cando nos organizamos e pasamos á acción, somos imparables. Súmate a Ecoloxistas en Acción. Contigo, a próxima vitoria está asegurada.